No sé si es falta de vergüenza, falta de ética, falta de qué. Mire, acusacións moi graves, as acusacións graves non as fallade, as fai a Consellería de Industria. Documento da Consellería de Industria de 8 de xuño de 2013. Di, como xa sabes, así é factura, comparto co Servicio de Enerxías e Minas a gravedade dos feitos que se describen en relación co expediente de subestación de Morás por posibles implicacións penais e da orden sancionadora. Máis concretamente, bueno, sigue con Morais, sigue. Infracción administrativa, tamén responsabilidad penais, ademais tamén de Morais en Bertoais. Outra, se propón por esta xefatura territorial, comunica a entidad pública empresarial de suelos SEPES que convenio de resarcimento por un importe de 8.582.377 € coasinou coa empresa distribuidora Unión Fenosa Distribución S.A. carece de validez legal e non ten ningún dereito a ser retribuída económicamente polo uso de terceiros. Esto di a xefatura territorial. Son vostedes mesmos os seus técnicos que lles está dicindo que Unión Fenosa Distribución lle está roubando a este país cantidade insiente de cartos públicos. Por lo tanto, non é unha acusación que nos saquemos desde Alternativa Galega da manga. Somos os propios técnicos. E sí, nos presentaremos denuncia porque non actúa o goberno. É responsabilidade do goberno defender os intereses deste país fronte a explotación de terceiros. E vostedes colaboran abertamente con Unión Fenosa para permitirlle que siga roubando e chaman delincuentes aos seus técnicos e mentirosos aos seus técnicos. Son vostedes os que incumplen a lei, son vostedes os que non defenden este país, son vostedes os que permiten que se roben. Como teñen a pouca vergonza de decir que somos a oposición os que nos inventamos esto? Se os técnicos minten, tendrán que tornar a actuacións disciplinarias cos técnicos, e se non minten, tendrán que actuar contra Unión Fenosa Distribución en vez de tomarnos o pelo as galegas e os galegos. Eso é corrupción, eso é corrupción. E ese dinheiro, con ese dinheiro que non lle cobra a Unión Fenosa, se pagaban os medicamentos para os pacientes crónicos, sabe? E sobre